A min tamén. Nos vamos, sí. Oh. Tiven que marchar porque aquelo era insoportable, querido amigo. Non recordo que me zoscaran ese día. Que pasa, freaks? Hoxe imos a estar con Juanillo Esteban. Non podemos facer outra cousa máis que poñernos de xeonllos e rendernos ante o único e verdadeiro Xabarín, a superestrela da TVG que fixo as delicias de miles de nenos e no tan nenos. Ademais, pudemos ver a Juanillo en diversos filmes moi icónicos de serie Z, como poden ser La matanza caníbal de los garrulos lisérgicos ou Maldito bastardo. Tamén puidémolo ver en series tan míticas como Padre Casares, Pratos combinados ou Avenida da América, sen esquecer o seu traballo como monologuista e actor de teatro. Imos ver os gustos cinéfilos do bo de Juanillo. Listos, caníbales? Teño moi claro ese día, ademais. Eu, aínda que non o pareza, teño así como 83 ou 84 anos. Cando eu era pequeno, había únicamente televisores en branco e negro. E un día, pois, chegou a casa unha televisión a cores, non? E durante a comida estábamos ali mirando a tele e botaran unha promoción de O planeta dos simios. E non se veía moito mono aínda, non? Porque era así como algo secreto para non descubrir de que iba a peli, pero me quedei así de: "Guau, vou ver esta peli de noite". Pero resulta que chegou a noite e me dixeron: "Non, non, esa película non é para nenos, tes que ir para a cama". E claro, pois levei un disgusto moi grande, pero como tamén teño os meus recursos, fun un pouquiño antes para a cama e fíxenme dormido. De xeito que cando os meus pais remataron de cear, metínme detrás do sofá. Entón empezou a película e eu dende ali agachado, de vez en cando subía, miraba, así disfrutei da película e me quedei con esa idea de O planeta dos simios e encantadísimo co final da peli. Logo tamén non lembro moi ben como rematou cos meus pais, se se deron conta de que estaba detrás do sofá ou non, pero creo que non, porque non recordo que me zoscaran ese día. Pois supoño que unha escena da miña película favorita, que é Blade Runner. Entón, claro, se estamos aí, o máis normal é ir á última secuencia, que cando morre o replicante fala de que nunca vai volver ver as portas de Tannhauser, os raios verdescentes no plácido lugar, e cando morre solta a pomba, iso é moi bonito, non? Pero se hai que velo en bucle, como tampouco son masoquista, case me quedo con outro momento, que é cando Harrison Ford, que é o cazador de Blade Runners, e máis a replicante danse conta de que están namorados. E soa esa canción tan bonita de Vangelis que se titula Tema de Amor. Pois con eso sí que quedaría aí en bucle. Bueno, a min polo xeral non disfruto con as películas malas. Así que seguro que moitísimas, non? Así que señalar que película é máis mala que outra tampouco me parece correcto, pero sí que lembro un día que foi un antes e un despois en canto ás películas malas. Fun ao cine, ben acompañado, alegre, normal, e de pronto, bueno, de pronto non, sabía o que ía, non? De feito paguei entrada. Los Miserables, Os Miserables, con Lobezno cantando. Uf, durísimo, durísimo. Eu estaba pensando continuamente, pero tantos cartos que costa unha película con esta dirección artística, co o vestuario que hai aí, e facer esta película. Aguantei ata que a rapaza, que supoño que virá na novela, lle arrancan os dentes para comprarllos, vendeu os dentes. Ata aí puiden aguantar, eh? Non, levanteime, estaba coa persoa e lle dixen: "Mira, estache gustando? Gustaríame marchar". "Anda, que maravilla, a min tamén, nos vamos, sí". Oh. E marchei do cine, e dende ese día, se vou a unha película e non me gusta, unha obra de teatro que actúa un amigo, un grupo de música no que toca un primo, non sei, e non me gusta, se pago entrada, marcho, porque masoca non son, creo que xa o dixen antes. Marcho aínda que estea actuando un amigo meu moi, moi querido. Se o que están botando non me gusta, se son unha obra de teatro ou que... De verdade, que me entra por dentro unha especie de fragor que aproveito un momento un oscuro ou algo e me escaqueo. Ao día seguinte dígolle: "Mira, tiven que marchar porque aquelo era insoportable, querido amigo". Claro, onde te metes, por Dios? A ver, todas as películas que me gustan son boas e teñen todas boa fama. Non coñezo ningunha película que me guste que non sea boa ou que teña malas críticas. Porque de entrada o que foi a crítica son eu, que teño unha idade e sei perfectamente o que é bo e o que é malo, e son super claro e certeiro, entón non me deixo influenciar polo que me conta alguén, porque ten a súa mirada, e eu teño a miña, e chégame con ela. Por supostísimo, Darth Vader. Sofía Loren. Kurosawa. Joan Crawford. A Joan Crawford de Johnny Guitar. Kirk Douglas. Por todo. Que belo é vivir. A ver, gústame moito 2001, unha odisea no espazo, e creo que estaría sensacional facendo de mono ao principio. Encantaríame esa pelexa con osos aí diante dunha charca. Pagaría. Bueno, freaks, que? Gozache desta entrevista? Se vos tamén volvichedes a vosa infancia escoitando a voz de Juanillo, entón, dadelle o like, compartide e suscribidevos. Xa sabedes, unídevos á nosa tribu, caníbales. O primeiro CD que comprei de segunda man foi a banda sonora desta peli do Planeta dos Simios, que é de Jerry Goldsmith. Sí, eu son moi sensible á música e supoño que iso tamén fixo que esa película me entrara tan adentro. Esa banda sonora vale para facer yoga, para fritir unhas meigas, vale para todo.